Bueno, moi bons días a todos e a todas. Abordamos esta segunda mesa de diálogo para falar de enerxías renovables, de descarbonización e de regulación, non sei, unha cousa sinxela. Queremos falar da transición enerxética, pero claro, non só dende o punto de vista da oferta, non só tamén dende ese punto de vista macro tamén, no que se falou na anterior mesa, tamén queremos ver cal é a súa demanda, cales son as oportunidades de industria xeradora, pero tamén que é o que necesita a industria consumidora neste novo escenario. E tamén, sobre todo, queremos abordar se Galicia está en disposición de aproveitar realmente esas vantaxes competitivas das que sempre falamos ou se estamos chegando tarde. Non sei ben a onde chegamos, pero se estamos chegando tarde. Bueno, o Pacto Verde Europeo, o Plan de Recuperación para Europa, neste momento no que ademais, a directriz básica en todos os Estados membros é reducir a dependencia enerxética do exterior, é o que nos marca a folla de ruta, pero é unha folla de ruta que xa se nos ven marcada, case falábamos de Ucrania, pero tamén dende a pandemia, porque xusto coa pandemia falamos de reducir toda esa dependencia do exterior, e aí seguimos, non? Así que queremos ver como aterramos todo isto no práctico aquí en Galicia, esta folla de ruta. Vou presentar os participantes, que, nesta mesa que xa os coñecedes, cunha pequena pregunta inicial e logo xa abrimos o debate se o hai, senón, en todo caso, o diálogo. Pablo Fernández Vila é director xeral de Planificación Enerxética e Minas da Xunta de Galicia. Moi bo día, Pablo. Moi bo día. Casi a totalidade, un 95% en 2024 da xeración renovable en Galicia procede das centrais hidroeléctricas e dos parques eólicos. Nunha recente comparecencia tú en sede parlamentaria indicaches que é preciso seguir traballando se Galicia quere reducir a dependencia enerxética do exterior, xa que a enerxía xerada non vai ser suficiente para os próximos anos. Sei que é unha pregunta moi ampla, así que pido que nos saques unha pequena foto fixa da situación actual do territorio galego, da comunidade, en canto a nosa posición enerxética e os retos que temos neste contexto. Sí, en primeiro lugar, moi bo día a todos e moitas grazas polo convite para estar hoxe aquí con todos vos. A verdade é que é unha pregunta moi ampla e difícil de responder precisamente por iso. É certo que os últimos datos oficiais que temos son os do balance enerxético do ano 2024. Nese balance enerxético, sí que pudimos apreciar como, a pesar de que, como ben dixeches, somos unha potencia na xeración de enerxía eléctrica a partir de fontes renovables, fundamentalmente gracias á eólica, gracias á hidráulica e tamén en xeración térmica gracias á biomasa, seguimos tendo unha dependencia enerxética do exterior moi significativa. De feito, no ano 2024 foi unha dependencia enerxética por riba do 58%. Eso obedece a que, fundamentalmente, estamos a importar moitísimos produtos petrolíferos que ao final son necesarios nun sector tan importante como é o do transporte. O transporte dentro do consumo enerxético de Galicia representa prácticamente o 40%, 39,12%. Estamos a falar dunha porcentaxe, como decía, moi significativa e que, dende logo, agora mesmo, no momento de electrificación da economía e fundamentalmente, precisamente, do transporte, está claro que necesitamos máis enerxía eléctrica para un pouco acometer ese gap que vai haber en canto que se produza esa penetración xa definitiva do vehículo eléctrico. Parece ser que, con independencia de que hai outras tecnoloxías, sí que é certo que o vehículo eléctrico, sobre todo a nivel particular, en transporte pesado, quizáis aí aínda teña máis percorrido, pero tamén incluso en transporte público cada vez se está a impor máis, e dende logo sí que precisamos esa xeración eléctrica para facer fronte a esas necesidades nun aspecto tan importante, que dende logo non debemos deixar de lado outros sectores tan importantes como pode ser a construción, onde tamén estamos nun proceso de descarbonización, a propia xeración de enerxía dentro do mix enerxético, etcétera. Mais, nós defendemos sempre unha neutralidade tecnolóxica, pero non podemos estar de costas á realidade de que sí que é certo que un aspecto como pode ser o vehículo eléctrico chegou seguramente para quedarse, e a iso temos que sumarlle, engadirlle todo o que ten que ver con eses proxectos de descarbonización que precisan
importantes contías de enerxía eléctrica. Estamos a falar dos centros de datos, os proxectos de hidróxeno, que ao mellor pois logo aínda tamén podemos falar sobre eles, pero a realidade é que a materia prima ou as principais necesidades deses proxectos son a enerxía eléctrica. E non ten ningún sentido estar agora mesmo nun proceso de transición enerxética no paso a unha economía descarbonizada e digitalizada e xerar enerxía eléctrica se non é a partir de fontes renovables. Nese sentido, hai que dicir que en Galicia pois temos a fortuna ou a sorte de ter un potencial moi significativo e tamén a responsabilidade de todos pois facer unha explotación sustentable deses recursos dun xeito que eu creo que teña unha repercusión en positivo en toda a cidadanía. Un gran poder conlleva unha gran responsabilidade, sí. Claro, que era isto de Star Wars e máis ou menos estamos nese momento a nivel mundial. Bueno, Santiago Rodríguez Charlón é director da División de Enerxía do Centro Tecnolóxico ITG. Santiago, nesta mesa de diálogo pensamos que é importante falar da enerxía, pero non simplemente dende o punto de vista dos grandes xeradores, senón tamén como revirte tamén na industria consumidora. Dende o Centro Tecnolóxico ITG estades levando a cabo un gran traballo para impulsar tamén as comunidades enerxéticas locais, as CEL, unha ferramenta ademais que proposta pola Unión Europea para garantizar tamén unha participación da cidadanía, das empresas e das propias administracións públicas no sistema enerxético, non promovendo un consumo máis eficiente, pero está a aproveitar Galicia e tamén, especialmente tamén te pregunto por como está aproveitando o rural estas ferramentas. Bueno, buenos días a todos y gracias a Economía Digital por la oportunidad de conversar aquí. Sí, es en el año 2018 cuando la Unión Europea trata de empezar a impulsar las comunidades energéticas a través de la directiva, la Red 2. Y Galicia, pues sí que está aprovechando a día de hoy y es una oportunidad muy importante para el rural, pero también tenemos que ser conscientes que hasta el día de hoy no dejan de ser pilotos o primeros desarrollos. Y es nuestra labor tratar de convertir estos primeros pilotos y estos primeros desarrollos en unos modelos de negocio replicables. Es el objetivo. Y en ese sentido es donde un centro tecnológico como ITG tiene que hacer su labor de punta de lanza, ir desbrozando y transformar una idea o un primer piloto de una comunidad energética en algo que sea rentable, que sea gestionable, que sea transferible. Y eso es lo que estamos haciendo en los últimos años. Estamos impulsando o colaborando en la impulsión de 14 comunidades energéticas en Galicia y Portugal, que la verdad estamos contentos con los resultados. Se está consiguiendo que los ciudadanos y las empresas locales, según la administración local, se alineen entre ellos o se alíen para gestionar la energía de manera conjunta y una generación independiente. Pero hay que ser conscientes también que todo este modelo es algo extrapolable a cualquier otro entorno energético. Al final estamos yendo hacia una generación distribuida. Las comunidades energéticas no dejan de ser una generación distribuida y eso podemos extrapolarlo a otros entornos. Podemos extrapolarlos a polígonos industriales, lo podemos extrapolar a autoridades portuarias y al final tendremos pequeñas microredes, como adelantaba antes Fernando, y quizás tendría que ir por ahí la nueva distribución de red eléctrica, que se deben generar de manera independiente y que generen pues unas rentabilidades y una independencia energética a estos entornos y seguridad energética al final. Si todo esto lo dotamos de herramientas de digitalización e inteligencia que optimicen toda esta gestión y toda esta distribución, yo creo que estamos yendo en el camino correcto y sí, Galicia está aprovechándolo. Bueno, pois, por suposto, tamén se falamos de enerxías renovables, tiñamos que ter a Oriol Sarmiento, xerente do Clúster de Enerxías Renovables de Galicia. Oriol, o día en 2025, ano pasado, estiveche desde aniversario, 15 anos, en no vosso nacemento, a institución xurdiu ao redor de toda a cadea de valor do eólico. Hoxe en día aglutina xa 130 membros de todas as enerxías, de todas as tecnoloxías e por toda a xeografía galega.
hoxe en día máis alá do eólico, que logo pois, tenemos que tocar en particular, falamos de hidróxeno, falamos de bombeo, de baterías. Non sei se é posible hoxe en día realmente desenvolver isto ao final sen axudas públicas, xa que temos aquí unha mesa mixta, e sobre todo se esas axudas van chegar a tempo. Bueno, pois boa pregunta co tema das axudas. Efectivamente, bueno, é certo que sí que hai proxectos que a súa viabilidade pois está en función das axudas, pero tamén é certo que as axudas sirven o que sirven é para acelerar esta transición enerxética da que vimos falando hoxe toda esta mañá, non? Eu creo que hai tecnoloxías que moi maduras, pero que pode ser un claro exemplo de casos de éxito das axudas que foron hai 20 ou 30 anos, pois como é todo o desenvolvemento da eólica, que un pouco foi o xermen do noso clúster, non? O que serviu tamén, pois, a parte de que hoxe sexa unha potencia en eólica a nosa comunidade, e tamén para desenvolver un coñecemento e unha riqueza na cadea de valor que permite tamén moitas veces exportar tanto o coñecemento como produtos e servicios que sirven para situar a Galicia na vanguarda do sector. Hoxe sí que hai tecnoloxías pois que seguramente requiren máis das axudas. Ti mesma as comentaches, o que poden axudar, temos uns obxectivos trazados por Europa ou polo propio PNIEC a 2030 ou 2050 de descarbonización, de implantación de enerxías renovables, que, bueno, hoxe estamos xa no 26, que non somos conscientes de que non imos chegar, pero que estas axudas axudan a que se poda desenvolver dunha maneira máis rápida. Falaba Santi agora, por exemplo, das propias comunidades enerxéticas. É un exemplo moi claro de como as axudas poden, tanto o aspecto de innovación como o aspecto desas comunidades experimentais que falabas ti, a que se poñan en marcha, ou incluso a propia pedagogía das propias comunidades, como creo que o CE implementa, non? Tiña alguna convocatoria que era meramente pedagogía, non? Creo que as axudas están para esas tecnoloxías emerxentes, esos novos modelos que están surdindo, pois que poden impulsalos, non? Certo é tamén que nós, claro, como clúster que representa a cadea de valor, sempre defendemos un pouco que esas axudas teñan en conta a xeración de riqueza no entorno, que se traballe pois con proveedores locales, que pois, por exemplo, creo que nas tecnoloxías, unha tecnoloxía agora como é a offshore flotante, que estamos pendentes das subastas este ano, pois sí que vai primar un pouco que efectivamente se fabrique, se produzca ou por lo menos deixe riqueza no territorio. Eso creo que é importante, é moi interesante, despois das propias axudas que poda haber para xerar cadea valor en Galicia, tamén. E, bueno, despois sí que me quedei un pouco co que falaron na primeira mesa. Creo que máis alá das axudas, o que sí que é importantísimo para os inversores sempre vai ser o tema do marco regulatorio, a agilidade administrativa, que somos conscientes de que as administracións fan todo o posible por mellorala e por agilizala, pero creo que tamén, máis aló das axudas, sempre un mantra que nos transmitimos á administración de que é o que as nosas empresas nos transmiten, que as viabilidades dos proxectos, falabades antes de moitísimos anos, nos proxectos, pois é importantísimo tamén, non? Si, aí sí que quería incidir, xa sei que no guión que vos pasei estaban outras preguntas, pero como os debates son vivos e os diálogos, por esos tempos de regulación, quero dicir, por exemplo, no caso que falabas da eólica marina, quero dicir, as directrices marcadas por Europa decían, bueno, en 2030 temos que ter xa 3 gigavatios, o sea, creo que 2030 son unha persoa optimista, pero quizáis non cheguemos. Entón, bueno, como vai todo isto? Quero dicir, ao final, outro día tamén pois falaban, non recordo, será Iberdrola ou era Naturi, sobre as centrais de bombeo reversibles, o sea, dicía, bueno, isto aquí deixamos o proxecto, presentamos, pero podemos estar falando dunha década entre tramitación e construcción. Entón, bueno, parece, quero dicir, complicado transmitir ya á cidadanía que nun momento de transición enerxética vamos a chegar a un horizonte 2030, o sea, estamos en 2026, non sei como vedes estes tempos de tramitación que tamén os marca un pouco pois Europa, quero dicir, non é unha cousa específica nosa. Bueno, comezo eu, non? Vou intentar non alterarme.
É que eu creo que estamos perdendo un tren bastante importante. O momento é agora, e a realidade é que estamos deixando pasalo, e hai cuestións, eu creo que todas as administracións, pois ao final temos os medios que temos, e en moitas ocasións pois non damos abasto con todo o que nos gustaría facer. Pero cando se fai unha planificación é importante cumprir cos prazos. E por qué? Temos o exemplo moi claro pois co peche das centrais térmicas. Non nos imos a por a discutir aquí sobre se procedía a facer o peche, porque en algún momento, pois sí, había que prescindir dos combustibles fósiles. Eso está claro. Pero que non pode ser é que pois o 16 de abril de 2024 se aprueben as modificacións de aspectos puntuais da planificación da rede de transporte, onde pois se inclúan, entre outras actuacións, a subestación de Maciñeira, unha subestación de Maciñeira de 400 kV que ven a dar resposta a unha situación que a verdade é que na Xunta de Galicia aínda non a comprendemos, que foi que pechou a central térmica e, curiosamente, se comprobas as disponibilidades de acceso para evacuar enerxía na página de Red Eléctrica, que se poden comprobar, son públicas o primeiro día hábil de cada mes, e aparece que na subestación das Pontes de 400 hai 0 megavatios. Entón, bueno, pois, con independencia desa situación, aparece unha nova solución que é pois, crear unha nova subestación, Maciñeira, chamémoslle Maciñeira, pero é as Pontes 2, para que nos entendamos, que non ten 1.400 megavatios, ten 1.039, creo que son, entre autoconsumo e a parte que está disponible para todo o mundo. Resulta que pois esa aprobación ten lugar en abril de 2024 e unha cousa tan simple como designar o no como de transición xusta, que sabemos todo o que eso implica e que en teoría ten unhas connotacións que ten que axudar a todo o que é esa reconversión e reindustrialización da comarca, pois tivo lugar en abril de 2026. 2 anos única e exclusivamente para designar o no como de transición xusta. E o que ocorre é que a central térmica xa pechou fai uns anos, o persoal pois debería de ter unhas solucións, outros proxectos industriais onde pois poder acompasar pois todo ese peche da central con eses novos proxectos industriais que sí que lle deran solución á comarca, e mentres cal é o problema que teñen actualmente os proxectos industriais? Pois que non teñen conexión enerxética. Entón, estamos nunha situación onde eu creo que sí que se están dando pasos, pero non se están acompasando coa realidade. O mesmo ocorre coa eólica mariña. Coa eólica mariña, cando saiu o tema da consulta pública previa, que foi fai, non sei, eu teño que recoñecer que os días ás veces parecen semanas e os meses... Creo que foi fai 2 meses ou 3, non foi fai moitísimo máis. Saiu unha consulta pública previa. E saiu a noticia de o goberno acelera coa eólica mariña. Pois sinto dicir que non é así, porque a última noticia que tivéramos fora a aprobación do Real Decreto 962 de setembro do ano 2024, entre setembro de 2024 e xaneiro-febreiro de 2026, a eólica mariña estivo completamente parada. Entón, non podemos dicir, non podemos, está moi ben dicir no PNIEC que temos que ter instalados na folla de ruta sobre a eólica mariña entre 1 e 3 gigavatios no 2030 e logo non estar cumprindo cos prazos. Eso, ao final, crea unha inseguridade para todo o mundo, non só para a cidadanía, senón tamén para os promotores que queren investir na nosa comunidade autónoma e no noso país. Eu creo que debemos de ser consecuentes e cando unha administración comprométese a facer algo, eu non digo que pode ocurrir calquera situación que eso poida dilatalo no tempo, pero estamos a falar de que levamos uns retrasos, por non falar da planificación da rede de transporte. Vamos agora. Levamos uns retrasos que eu creo que non son asumibles. Eso é a verdade. Poco más que añadir por este repaso de Pablo, la verdad. Pero bueno, yo creo que todos éramos conscientes en el sector cuando salió el PNIEC de que no se habían hecho las labores previas para poder cumplir con los objetivos que se planteaban. Los problemas de conexión a red que salen en los medios de comunicación desde hace igual 2 años de manera continua, yo creo que en el sector éramos todos conocedores y conscientes de esa problemática desde hacía años. Y que es verdad, cuando tú te planteas un objetivo en el sector
Es que da igual al sector que mires, da igual que sea eólica marina, que sea hidrógeno, que sea industrial, que sea eólica terrestre, que sea fotovoltaica, el que sea, todo ya está dependiendo de los puntos de conexión. Entonces, cuando no hay una planificación previa para llevarlo a cabo, pues sí, todo está parado. Y no quiero hacer más leña del árbol caído. Bueno, efectivamente, el PNIEC es un documento que marca unos objetivos a 2030 y es cierto que bueno, no vamos a llegar en algunas tecnologías. En concreto, a Dios será el del tema de la eólica offshore, realmente es una gran oportunidad para Galicia. Todos conocemos ya la historia de éxito de Galicia en relación a la eólica offshore y a la cadena de suministro. Lo saben los puertos, lo sabe Navantia, el astillero. Realmente para nosotros es un ejemplo de cómo la cadena de valor genera riqueza en el territorio, incluso antes de que haya proyectos. Ojalá, y aquí me uno también a la reivindicación continua que hace la Xunta, de que esa primera subasta participe Galicia, ojalá estemos y ojalá genere riqueza y conocimiento, porque yo sé que en ITG, Santi, vosotros estáis ya con desarrollos y con proyectos relacionados con ello, ¿no? Y bueno, cuando el PNIEC es del año 22, 23, la revisión no sé si es de principio de década. Y PNIEC del 21 23, ¿no? y revisión del 23. Bien, realmente tenemos otro ejemplo con los objetivos de almacenamiento energético. Esto, evidentemente, se han hecho más acuciantes ahora, ¿no? Y realmente llegar a desarrollar todo ese almacenamiento energético, pues cada vez nos surge más. Se comentó en la mesa anterior, o sea, tenemos los dos grandes cuellos de botellas, que puede ser red y almacenamiento energético. Pues ojalá podamos desarrollar todos esos proyectos que hay. Algunos de los promotores estáis hoy aquí, de almacenamiento energético de bombeo reversible, porque servirá para generar riqueza en Galicia y para también poder avanzar en ese modelo de transición energética, pues del que todos estamos deseando y hablando. Mira, o fío desto, como xornalista é certo que, sobre todo despois de 2020, non? De repente, bueno, sempre falaba antes o meu compañeiro Rubén, non? Bueno, un pouco de frases que din os profesores sobre o xornalismo. Recordo unha que nos deixa bastante mal, que dicía que tiñamos un océano de coñecementos, pero ás veces milímetros de espesor, non? E entón a veces pasa eso, porque de repente a partir de 2020 veo reversible, o sea, como esta ten dúas balsas, bueno, estamos aprendendo hidróxeno, pero había hidróxeno, non? Que hai hidróxeno e hai hidróxeno verde. Todos estes proxectos, vimos un aluvión de presentacións, quero dicir, de repente mirabas na página de trámites ambientais do Ministerio do Miteco e aí cada día había máis proxectos. Todos estes proxectos pois foron quedando menos polo camiño, non? Quero dicir, se desbotaron pois polo que sexa, por falta de financiación, pero moitos tamén pola falta de conexión eléctrica. Entón, claro, aquí pregunto, sobre todo, bueno, pois ti queres de planificación enerxética, pero é posible facer unha planificación enerxética tendo en conta esta realidade en Galicia, non? Que é ese acceso á red. E tamén no caso de hidróxeno, por exemplo, pois, a conexión que vamos ter troncal, que vai pasar con iso. Quero dicir, claro, que complicado, entendo que facer esa planificación neste escenario de partida co que temos. Completamente. A verdade é que, ao final, pois cada administración ten as súas competencias. Actualmente, o que é a aprobación da planificación da rede de transporte, que neste caso é 2025-2030, é algo que estamos esperando todos, pero vamos, que consideramos que debería de ser xa dun xeito inmediato, pero tamén sabemos que ten os seus prazos de tramitación, pero é o principal escollo agora mesmo para calquer desenvolvemento tanto de proxecto enerxético que vai evacuar enerxía como de un proxecto industrial que vai consumir enerxía é a planificación da rede de transporte. Porque tamén sabemos que desa vai depender os plans de investimentos das distribuidoras, un pouco máis no local. Pero en calquera caso, a realidade na que nos atopamos é que nos xa o estamos apreciando. E seguramente isto un promotor o podería dicir mellor. É normal que un proxecto de hidróxeno ou outro tipo de proxectos que ao final pois están esperando por esa conexión enerxética, é moi complicado pois manter toda a estructura dun proxecto ao longo do tempo mentre non tes unha seguridade de que o vas a poder executar. Eso ao final pois acaba, pois o que comentábamos antes, serando unha inseguridade para todo o mundo.
Nós, dentro da Administración, tamén estamos a apreciar como hai un parón no interese de desenvolvemento de determinados proxectos. O parón na fotovoltaica, a nivel español, é moi notorio. Eso é así. Entrou moitísima fotovoltaica no mix enerxético nos últimos anos. Sabemos que en España pois, o sistema de prezos que se fixe a través dun sistema marginalista, onde a última tecnoloxía que entra no sistema para cubrir a demanda é a que fixa o precio de todas as tecnoloxías. É certo que agora mesmo nós como consumidores non temos un mal prezo enerxético, eso é a realidade, e hai que dicilo así, en gran parte, pois, grazas aos últimos avances que houbo nas renovables. Non estou de acordo con unha afirmación que dixo María na mesa anterior, non estamos reproducindo exactamente a mesma situación respecto do 2022, porque nós levamos seguindo os prezos enerxéticos pois dende o mes de marzo coa guerra de Irán e todo o que está a acontecer. É certo que a nivel de enerxía eléctrica pois sí que os prezos mantéñense bastante estables e non nos enganemos, eso obedece en gran parte a todos os proxectos que, por certo, tramitáronse por parte das comunidades autónomas, porque a nivel estatal, pois, a maior parte son proxectos de menos de 50 megavatios, grazas a todos os proxectos que as comunidades autónomas tramitamos e que se puxeron en funcionamento nos últimos anos. O feito de que haxa moitísima renovable agora mesmo no mix enerxético tamén supón que temos un abaratamento no prezo da enerxía eléctrica. Eso é así. É certo que tanto o gas como o gasóleo pois sí que se ven moito máis influenciados, e aí sí que se está a reproducir moitísimo a situación do ano 2022 agora mesmo, pero a nivel de enerxía eléctrica eso non é así, é grazas ás renovables. É moi complicado agora mesmo un promotor acometer un proxecto de xeración a partir de fontes renovables. E, sobre todo, se fotovoltaico. Estamos nun momento onde hai moitísimos prezos cero, a captación de precios, os números non dan, é moi complicado facer eses investimentos, e a única vía, a única alternativa que hai para darlle solución a este contexto actual no que nos atopamos é o almacenamento. Que o que ocorre? Pois que o almacenamento, o bombeo reversible, pois tamén ten os seus tempos. Eu creo que menos de 5, 6, 7 anos os grandes proxectos de almacenamento non van a estar, porque sabemos que son proxectos cunha complexidade moi grande. Ao final, pois temos moitísima experiencia en centrais hidroeléctricas, porque é prácticamente o funcionamento moi similar, pero é certo que a nivel interno o funcionamento da tecnoloxía pois é únicamente incluir un bombeo para non turbinar únicamente o salto da auga, pero o que é a incidencia ambiental sabemos cal é. Incluso hai bombeos onde pois non hai que construir novos embalses porque xa son con embalses existentes. Pero estamos a falar de proxectos con investimento moi elevado e cun período de tempo de execución tamén moi elevado. A curto prazo, o que estamos a ver? Pois moitísimo interese en desenvolver proxectos de almacenamento a curto prazo que serían as baterías. Pero tamén nós que levamos esa tramitación estamos apreciando como sí que houbo un boom de almacenamento non tan exagerado como por exemplo houbo cos proxectos de hidróxeno fai uns anos. Eu creo que este boom non vou decir que sí que se van a desenvolver todos os proxectos, pero sí que hai un interese claro en desenvolvelos, porque agora mesmo é onde hai unha alternativa, é unha solución tanto técnica como tamén económica a conseguir unha maior penetración de enerxías renovables no mix enerxético, pero, dende logo, eu creo que o bombeo reversible, que é unha aposta que deberíamos de facer como país, aínda pois, non estamos preparados porque os tempos de tramitación e execución van a ser moi longos. Por puntualizar algo máis en cuanto a proxectos que escuchamos en los últimos 5 años, que había un listado enorme, como bien decías, Cristina, de proyectos. Otra razón, el hidrógeno, por ejemplo, era una tecnología que no estaba suficientemente madura técnica y económicamente, y no estaba trabajado sobre todo la demanda. Entonces, hubo un interés muy elevado en la generación de hidrógeno como un vector energético para descarbonizar, hidrógeno verde, asociado a renovables, y con el tema del punto de conexión se cayeron muchos proyectos,
pero sí que en otros casos también es que la demanda no estaba garantizada. Entonces muchos proyectos se han ido cayendo porque no estaba trabajada también la demanda. Son proyectos innovadores, son proyectos disruptivos y entiendo que hay que empezar apostando con ellos, pero que a veces hay que trabajarlos un poco más. El almacenamiento es que es lo que necesitamos a día de hoy para poder desatascar todo esto, aparte del punto de conexión. Tenemos una potencia instalada muy superior a la que demandamos. Hay un montón de excedentes de renovables que se podrían reaprovechar si se almacenaran y se gestionaran. Incluso si vamos al autoconsumo. El autoconsumo individual sin excedentes, pues yo no sé si tenemos cerca de 12 gigas, no me acuerdo qué barbaridad de potencia tenemos instalada en este país en autoconsumo, en cubiertas de naves y de ciudadanos, y que no te permiten verter excedentes a la red por regulación. La tecnología lo podría gestionar. Me refiero, hay muchos puntos que hay que trabajar. Todo este proceso de transición es un proyecto de sistema, no solo ni de la generación, no solo del almacenamiento, no solo el punto de vertido, no solo la gestión. Es un problema híbrido que tiene que verse como una visión más macro, y quizás en algunos momentos no se está abordando así. Bueno, pues me dejas de último y realmente poco más puedo aportar. Yo sí que iba también en la línea de Santi, de decir sobre el hidrógeno, sí que tengo la misma sensación que él, más allá de la planificación que decía el director Seral. También ha habido un problema de hype, de haber un momentito aquí de muchos proyectos que compiten entre ellos, también es cierto que compiten entre ellos, con lo cual, pero es que al final nada de nada, o sea, realmente nos hemos quedado, incluso yo diría que también Galicia se está quedando un poquito atrás respecto a otras comunidades. Venía esta semana que dieron 2 proyectos en Huelva, estamos quedándonos un poquito atrás, pero también por ese tema de madurez tecnológica y el tema de demanda que estoy totalmente de acuerdo. En cuanto a lo de la fotovoltaica que decía Pablo, sí que, y más allá de la solución de almacenamiento, está otro tema que creo que hoy no se ha hablado, que es el de las famosas, de fomentar las interconexiones con Francia, ¿no? Ese aspecto que hablabais antes de isla energética, que lo comentasteis vosotros. ¿Cuánto hemos oído hablar de las interconexiones con Francia, esas financiaciones y tal? Pero tampoco creo que se haya avanzado tanto, ¿no? Me imagino que los franceses tampoco tendrán muchas ganas de que les entre toda esa energía de la fotovoltaica. A competir con los nucleares, ¿no? Claro, con 70 nucleares allí, que entre toda la fotovoltaica en horas solares, pues a casi precio, ¿a qué precio, no? Y eso sí que sería es una gran necesidad y es una de las grandes apuestas que ha hablado la Unión Europea esta década, ¿no? De interconexiones entre países, ¿no? Bueno, pues ojalá, y digo por aportar un poco más a las intervenciones de mis compañeros, creo que el tema de la interconexión con Francia pues será más que urgente, ¿no? Por certo, sobre todo falando neste caso do hidróxeno, que ademais lle coñeces ben, pero unha das cousas un pouco que se nos transmitía tamén, non? Nos off the record, bueno, que todavía non era viable, non? Esa unión necesaria ao final para unha empresa entre sostenibilidade e resultado económico. Non sei se tamén neste proceso de transición tamén se foi moi rápido, quero dicir, bueno, ao final a transición, estamos falando tamén de empresas que necesitan resultados económicos, entón non sei se no tema de hidróxeno tamén ten que ver un pouco sí, pero al final es como todas las tecnologías innovadoras, tenemos un gap inicial, lo que tenemos que decidir es como país, como sociedad, si queremos apostar por ella, y inicialmente habrá que apoyarla como se apoyó la fotovoltaica en su momento, como se apoyó la eólica. Lo que hay que decidir si realmente es eso lo que queremos o no queremos, y hay que hacer un análisis si realmente ese gap de precios, ¿cómo lo vamos a abordar en un plazo de 10 años? Y si la tecnología va a avanzar a la velocidad suficiente para que el despliegue haga que esto sea rentable y se sostenga por sí mismo. O si hay que apostar por otros combustibles renovables también. Mirade, antes quería preguntarvos especificamente por o eólico, pero bueno, un pouco toda a problemática non derivada tamén das paralizacións en vía judicial. Quero preguntar primeiro, bueno, pois que é o que nos estamos xogando? Xa falábamos agora dun retraso na fotovoltaica ou menos interese na inversión. Bueno, que é o que nos xogamos aquí co tema eólico, pero sobre todo tamén
se realmente estamos conseguindo unha planificación eólica que poida abaratar a enerxía dos consumidores galegos, non? Porque moitas veces cando escoitamos pois esas posicións tamén de colectivos que din, bueno, pois eu non quero o eólico no meu concello, entendo que tamén non sei se hai unha falta de pedagogía ou non de pedagogía, sino de actuación, de decir, bueno, pero é que isto vai ter unha reversión tangible na tua factura, non? Sí, é que, a ver, eu o digo claramente. Por desgraza, moitas veces cando falamos co sector eólico, o sector considera que fixo as cousas moi ben. Eso non sempre foi así. Senón, seguramente non teríamos chegado á situación na que nos atopamos agora. Con independencia de se por motivos sociais, ambientais, políticos, a oposición que hai ao desenvolvemento de determinados proxectos enerxéticos, non podemos estar de costas á realidade que nos atopamos a día de hoxe, que desenvolver ou ter esa licencia social para desenvolver un proxecto enerxético é un dos aspectos máis complicados. Os promotores dirán que sí que realizaban moitísimos investimentos no territorio para conseguir pois que eses beneficios sí que se viran, pero eu creo que a sociedade non ten esa sensación. Eso foi o que motivou, pois, por un pouco as últimas decisións que fixemos na Administración Autonómica, no Goberno galego, non? Aí temos, por un lado, que estamos tramitando un novo plan sectorial eólico, que consideramos que era necesario. O anterior plan sectorial, pois, a última modificación de importancia foi casi fai 25 anos. Era un momento, non se tiña o coñecemento do recurso eólico que hai agora, tampouco os consumos industriais cambiaron, mudaron nestas últimas 2 décadas. Os catálogos ambientais tamén agora hai que telos en conta. Ao final, pois, o contexto invitaba a reformular ese plan sectorial. Pero, ademais, estamos a falar de que pois no ano 2024 sacamos unha lei que consideramos que era pioneira, e foi pioneira porque, de feito, fai 2 meses escasos o Goberno, en certo modo, copiou unha parte nese Real Decreto Lei 7/2026 do 20 de marzo, onde estableceu unha modificación da Lei do sector eléctrico, que, se non me equivoco, modifica o artigo 26.3, que ven a dicir que os proxectos de xeración eléctrica pois teñen que conseguir que parte dos beneficios repercutan no territorio. Ese é o obxectivo un pouco que ditou a Lei ESA 2/2024, unha lei galega, unha lei autonómica, que pretende garantir que calquer proxecto que se desenvolva no noso territorio e que faga uso dos nosos recursos naturais, que sí que permita pois algún tipo de ventaxa clara no territorio pois aos cidadáns que van a convivir pois cun proxecto enerxético, cun proxecto mineiro, cun proxecto, un aproveitamento hidroeléctrico, o que sexa, non? En ese sentido, pois creemos que ese é o camiño. É certo pois que hai algúns promotores que xa están operando nese sentido. Temos aí, por exemplo, un parque eólico pois no entorno do concello de Trabada, Ribadeo, pois onde xa así que o promotor comprometeu que tería descontos do 80% do termo de enerxía dentro do que a factura, que iso é un desconto bastante importante. Non podemos obviar que tamén a enerxía eléctrica ten unha carga impositiva coa cal nós non temos competencias para facer nada, pero está claro que sí que no termo na parte de consumo de enerxía, aí sí que un desconto desa porcentaxe é moi significativo. E, dende logo, pois eu creo que a compasar pois estas dúas medidas ao mesmo tempo que tamén, mentres non se desenvolve ese plan sectorial eólico, se estableceu unha especie de moratoria na tramitación de parques eólicos coa única condición de que para iniciar unha nova solicitude dun proxecto deste estilo pois o 50% da enerxía ten que ir destinado a consumidores galegos, pois son claramente medidas que están orientadas precisamente a abaratar ese prezo da enerxía. Porque, ao final, eu insisto no que comentaba antes, o sistema marginalista o deixa moi claro. A última tecnoloxía que entra é a que marca o prezo e, por sorte, pois as renovables sempre son
unhas tecnoloxías que teñen un coste de operación e mantemento moi inferior ás demás, sempre que a demanda se cubra con elas. En este caso, o eólico pois ten unha curva de xeración, eu creo que máis apropiada que a da fotovoltaica, porque sabemos que a fotovoltaica vese limitada polas horas do día. Apostar pola eólica tamén é apostar por ese abaratamento dos prezos que nos consideramos que é fundamental non só para as familias, senón tamén para a competitividade da empresa. Bueno, pois, efectivamente, eu creo que a historia da eólica en Galicia pois foi unha historia de éxito nos anos 90, a principios do século, e a verdade é que é unha verdadeira mágoa que pois este deserto que temos dos últimos 15-20 anos nos que se construíron pois 500 megavatios. Non vou analizar agora tampouco as causas, se o tema dos xulgados ou que sucede, pero realmente sí que é certo que o tema da eólica agora mesmo, a aposta pola eólica é absolutamente necesaria. Se estábamos falando un pouco de descarbonización, falamos antes tamén, se falou moito de autonomía enerxética, da importancia que ten hoxe en día, hoxe máis, estes meses, este ano, a autonomía enerxética, e falamos de precio que acaba de falar Pablo, non? E de feito, hai un estudio de UNEF da semana pasada que fala de que as renovables conseguiron abaratar pois un tercio do precio da electricidade, non? O sea, a importancia que xa teñen as renovables para o precio. Nos, dende Cluergal, vimos falando dende aí xa moitos anos e defendendo un pouco unha transición enerxética, un desenvolvemento eólico, pois un pouco dende o máximo rigor medioambiental, dende o máximo diálogo social e xerando riqueza no territorio. Esta riqueza no territorio pois é importante tamén, e nos sempre defendemos o tema da industria auxiliar que surdiu, que falábamos antes de toda a cadea. Falaste tamén na primeira mesa de cadea de valor, se falou moito, e realmente é importantísimo a percepción que ten que ter a sociedade galega de que máis alá dos proxectos hai un ecosistema que supón uns importantes, falaba Fernando, do porcentaxe, que eu non coñecía os datos do porcentaxe da PIB que supón as renovables a través da cadea de valor. É importantísimo, non? Entón, nos seguiremos defendendo. É un tema da industria auxiliar e tamén do desenvolvemento económico e desenvolvemento industrial de Galicia a través da importancia que ten para as industrias, sobre todo as electrointensivas, que temos unhas cantas aquí en Galicia, pois a través dos PPAs ou a través da a posibilidade de ter un precio de enerxía máis barato. Entón, ao final, o desenvolvemento da eólica é importantísimo para Galicia. E solamente, deixame terminar, perdona, Cris, quería comentar o tema da oposición social, que é un tema moi recurrente, agora tamén o temos, por exemplo, con outros tipos de proxectos, realmente aquí con biometano, con biometano. Non sei se as empresas, digo chasti como case como representante, pero se fixeron ben tamén o seu traballo de falar co territorio para que exista esta oposición. Quer dizer, que é unha oposición que existe. Bueno, é un tema complicado, como ben falaba Pablo, pois se fixeron cosas mal, seguramente que se fixeron tamén cousas moi ben. Eu aquí falo máis pola cadea de valor que polos promotores, pero é certo que seguramente eu coñezo algún caso da eólica, casos pois no que se levou un pouco a falar moito co territorio, e a veces falar co territorio non é falar co alcalde, é falar con moitísimas representantes dun municipio, dun concello, falar con eles, transmitir tamén a propia riqueza que pode xerar a través de moitas posibilidades. Se falaban agora da próxima lei de recursos naturais que xa se está poñendo en práctica. Realmente hai temas dende que se pode os temas da comercialización de acceder a unha enerxía máis barata, o tema de postos de emprego, o tema de temas de mecenazgo que pode haber nos propios concellos, creo que hai moitísimas cousas que pode facer. A verdade é que é preocupante, a nos preocupa moito, porque hoxe se fala de calquera proxecto e parece que sale unha posición social, pero tamén é certo que pode faltar unha pedagogía. Eu creo que pedagogía
se fai bastante, estamos facendo o mellor é que temos que ir máis aos territorios a falar, pero creo que sou consciente que se fai bastante. Ojalá se poda superar, ojalá podamos todos ser conscientes da importancia que ten o desenvolvemento destes proxectos para a transición enerxética, non? Santiago. Sí, yo por puntualizar y más con una visión quizás más de sociedad, ¿no? Porque a nivel regulatorio, a nivel técnico, estamos todos de acuerdo que hay que impulsarlo, pero a lo largo de la mañana de hoy venimos hablando de la dependencia energética de países políticamente inestables, que necesitamos ser independientes energéticamente, que eso nos va a dar seguridad energética. Pensemos a las empresas para ser competitivos, el ciudadano para que pueda a su casa encender la luz, tener la nevera. Eso tiene una serie de implicaciones, que es si queremos generar la energía en el territorio, los recursos que tenemos son claros en Galicia: viento, sol y agua. Y con eso tenemos que jugar. Y luego, si queremos trabajar en un mundo sostenible, la economía circular es clave, y con nuestros residuos tenemos que hacer algo. ¿Dónde ubicarlos? ¿De qué manera gestionarlos? ¿De cómo hacerlo? Bueno, pues eso es una batalla que hay que poner encima de la mesa. Tenemos que ser transparentes, que las empresas tienen que ser transparentes, tienen que concienciar a la sociedad, y que todos tenemos que ser conscientes que para mantener la situación actual de sociedad, en estado de bienestar en el que vivimos, pues hay que dar una serie de pasos distintos a los que hemos dado hasta el día de hoy. Y eso todos tenemos que valorarlo con las implicaciones que tiene. Eso no quiere decir que haya que comulgar con ruedas de molino. Necesitemos, o sea, hay que exigir una rigurosidad técnica. La tecnología ha avanzado mucho como para mitigar la inmensa mayoría de los impactos que puede poner encima de la mesa, y luego concienciar a la sociedad y transparencia. Bueno, pois deunos para moitos titulares esta vez, non me digan, xa os veredes na web de Economía Digital, que por suposto pinchade e dadenos visitas. E nada, moitísimas gracias por participar nesta mesa de diálogo. Continuamos co acto, moitas gracias.